Malestar en Ribeira pola aparición dunhas pintadas no mirador da Pedra da Rá. A Policía Nacional xa está a investigar a posible autoría dos feitos. Dende o Concello criticaron este novo episodio de vandalismo contra o patrimonio municipal, cando se trata de máis dun dos elementos máis característicos do municipio. Fontes municipais informaron de que se está á espera dunha mellora na climatoloxía para proceder á súa limpeza e eliminación, un proceso que será realizado polo propio Grupo de Axuda a Emerxencias Municipal. O desagradable acto vandálico coincide ademais cunha nova distinción para este enclave. O proxecto de remodelación do Miradoiro do arquitecto Carlos Seoane suma ao seu amplo bagaxe de premios unha nova nominación. Neste caso, como a obra do ano na categoría de Arquitectura Pública, por parte da prestixiosa publicación especializada en arquitectura e urbanismo ArcDaily. A obra ribeirense enfróntase na súa categoría a outras 180 actuacións de 50 países, entre elas varias españolas, como é o caso da Biblioteca Pública e o Centro Social Cultural de Aduanas de Mar, en Javia, o Centro Comunitario de Reinosa ou a Estación de Bombeo de Auga de Pontevedra. Serán os propios lectores da revista os encargados, cos seus votos, de elixir os proxectos gañadores.